lanzamiento largo de Adebayor. Adebayor para Cristiano, Cristiano y Adriano. Llegó fenomenal ahí para el Barça. Venga, hombre. Ha llegado fantástico. Ay, por Dios. Venga. Y montar ahora la acción de ataque. No refugio, celebreino. Lo malo que salió hoy un tío del Madrid, hijo mío, que nos puso a parir de un burro. El árbitro, no sé qué, me cago en el taco. Sabe moito teatro, sabe moito teatro. Iván, O foi o árbitro? O árbitro tamén ten. Había que partir as pernas. E o árbitro? O árbitro ben, pois un pouco pinta aí ca falta de Pedro, non? Non sei se foi falta ou non foi falta. Tiña que ver a cámara como actúa para decidir se é falta ou non é falta. A ca expulsión de Pepe? A de Pepe, home, se a falta foi dos dos e os expulsaron, pois non deberían haber expulsado. Alavane, tira para diante. Mourinho, un toxo. El que se pica, ajos come. El Barça, 2 goles. Es lo que tenemos. ¡Tía! Pero taza destrozada debía ser posto Barcelona. pois eu son aficionado do Barcelona, parece-me moi ben. O que non me parece tan ben son os atracos que estamos cometendo. O equipo que temos non debíamos axudarnos dos hábitos como nos estamos axudando. Bueno, pois creo que Mourinho que se pasou un pouco, porque o que dixe de Guardiola non me parece moi correcto. Simplemente eso. E como viste o partido? Como vin? Ben, o partido estuvo ben, pero creo que o árbitro non perjudicou en todo caso a Madrid, nada. E Mourinho di que sí. ¿Oh? Mourinho di que sí. Mourinho di que sí, pero creo que Mourinho non se acorda aquel gol cando expulsaron a Andrade, que na final contra... Vamos, que como Janón. Sí, bueno, pero non se acorda o penalti que lle... o fora de xogo que lle marcou o ano pasado o Barcelona, o Inter. O sea que Mourinho pasouse e demostrou que ten pouca personalidade. Pois o partido do Real Madrid-Barça de onte sentín bastante vergonza como aficionado do Real Madrid, porque o señor Mourinho saleu a defender un 0-0 xogando no Santiago Bernabéu, que eso é de pena, é moi triste, porque o Barça hai que xogarlle a ruelos, a rellarlle os cataplines, non se pode ir así pola vida. Si hablo de eso, non vou a entrenar en mi vida. O dije, si hablo de eso, tendría que matar. Se hablo de eso. Chegou un punto, ti queres do Madrid ou do Barcelona? De ningún? Vai. Entón faz como mira, hai que ser partidario do algún. Ese é o Deportivo. Ti eres do Deportivo, é verdade. E a declaración de Mourinho? Moi mal. O Real Madrid sempre foi un equipo señor e esas declaracións desde que veo non lle fan nada ben o Real Madrid. E que está en contra de Mourinho? Que está en contra de Mourinho? Que dice Mourinho que había xente en contra dele? Sí, pero non, eso é mentira, é desviar a atención dos seus malos planteamientos e da súa forma de actuar. Ás veces que ten que ser máis profesional, máis serio, máis tranquilo. Home, cando foi o do Porto, co Deportivo que ganou o Porto, sí, que empezou a andar. Casi o Deportivo e roubaron o partido. E deso non falou, agora fala. Isto vai por barrios, unhas veces os árbitros equivocarse, pero unhas veces equivocarse a favor de uns, outras veces equivocarse a favor de outros, non hai nada que facer. Bueno, eu penso que o partido foi un partido bo. Na primeira parte foi peor, pero na segunda parte o Barcelona xogou mellor, mereceu ganar, ainda que a xente diga que a expulsión de Pepe é menos, non foi xusta. Mourinho tampouco tiña que dicir nada deso, que é un entrenador do Real Madrid e tense que comportar como tal. Eu son a túa compañeira, sí. E de que tipo eres? Eu do Real Madrid. É o tonto este que teño ao meu lado do meu home é do Barcelona. E unha vez
chora un e outra vez chora outro. E agora anda moi subido porque ganaron.